Da Banda de Calandraca, hoxe traemos un conto titulado A paso de tartaruga, unha adaptación dun conto tradicional africano no que nos fala de tempos inmemoriais onde os animais e os homes vivían xuntos e compartían todo, pero chegou un momento que pouco a pouco os homes empezaron a considerarse superiores aos animais e os animais acabaron por abandonar a aldea dos homes e irse a vivir á selva. Pero que pasa? Que, claro, levaban toda a vida vivindo cos homes e tiñan que aprender a vivir de novo, pero eles sós. Toda esa historia, contánola aquí, A paso de tartaruga.